Redada policial a primeira hora desta mañá en Matogrande, na Coruña, con 21 actas policiais levantadas por posesión de drogas entre os clientes dun coñecido local de ocio nocturno. Segundo fontes municipais, o control foi rutineiro, pero o certo é que o local en cuestión é todo un clásico entre as queixas veciñais da zona. Hasta o domingo pola noite, lunes pola mañán que salen de ali, pois son os problemas que non solemos ter no barrio, non? A xente baixa en estado bastante lamentable. Boas tardes, luns 3 de novembro comezamos semana no Galicia Noticias. Outra intervención típica das policías locais, o control das infraccións de tráfico, rematou cunha agresión aos axentes en Pontevedra. O curioso é que o suceso aconteceu nas inmediacións da propia xefatura da policía local, cando os axentes viron pasar un coche a gran velocidade e cos intermitentes de emerxencia activos. Interceptárono e cando ían facerlle a proba de alcolemia condutora, o seu acompañante tomou a iniciativa e non para ben. Escoiten. No momento que lle deron a boquilla, como se fai habitualmente, precintada para facer a proba, pois o copiloto arrancoulle a boquilla das mans á condutora e empezou a obstaculizar. O que pretendía era que a condutora non fixera a proba. Empezou a insultar aos axentes, incluso a amenazalos. Ao salir do vehículo tratou de acometer a un dos axentes nun par de ocasións e ao final tiveron que reducilo e detenelo. E unha vez detido, pois o que intentaba era autolesionarse, incluso golpeando a cabeza contra o chan. Hai alarma en Lugo ante unha vaga de roubos en furgonetas durante estas últimas semanas. Algúns talleres non dan abasto porque a toda agora xa se denunciaron máis dunha vintena de casos. Os ladróns actúan sempre co mesmo modus operandi. Rompen o cristal do copiloto e levan todo tipo de obxectos do interior dos vehículos. Polo de agora, 2 persoas foron detidas en relación a estes feitos. Pois pasa que estamos nunha oleada de roubos, de furgonetas sobre todo. Pois andamos traballando, aparcamos un momentiño para ir facer unha visita, en cuestión de 10-15 minutos, cando volvemos, pois xa tiñamos unha ventanilla da furgoneta rota, colleronnos uns cartos nunha carteira, uns 50 euros, un paquete de tabaco. Pois 22 furgonetas, das cuales 19 son da mesma marca e modelo. O de hoxe está a ser un luns solleiro e con temperaturas agradables en gran parte de Galicia, algo que moitos aproveitan para gozar dos plans ao aire libre e se a carón do mar mellor. E boa idea desfrutar destas raiolas de outono son as últimas horas de sol antes da chegada dunha nova borrasca que entrará en Galicia esta mesma noite. A maravilla. Isto, estar aquí ao lado do mar, con este sol, cargamos pilas despois destes días de chuva. Queremos que se prolongue, pero tampouco no puede prolongarse mucho, porque se necesita también que venga un poco de lluvia. He pasado la aspiradora, he ayudado a la jefa, a mi mujer, que tiene 81 años, y ahora pues me dedico a dar el paseo. Nos podría apetecer un poco más de frío para empezar a abrigarnos un poco, pero bueno, llegará. Nos llegará este mes, nos llegará el frío, nos llegará la lluvia, nos llegará todo. Adíase o pase a disposición xudicial do mozo acusado de asestar varias coiteladas ao seu pai esta fin de semana nunha parroquia de Ribeira. Fontes xudiciais sinalaron esta mañá que o detido continúa ingresado na área de psiquiatría do Hospital de Conxo, en Santiago, e o Tribunal de Instancia que leva o caso aínda non recibira o atestado a primeira hora da mañá. A vítima fora atendida no medio da estrada, perdía moito sangue, a Policía Nacional atopou despois a arma homicida nunha leira. Tamén en Ourense, a Policía Nacional detivo un home por acoitelar presuntamente o seu compañeiro de piso. As primeiras investigacións apuntan a un desencontro por motivos económicos entre ambos, como orixe da agresión. O arrestado, un varón de orixe colombiana de 40 anos, xa quedou en liberdade, aínda que ten unha orde de afastamento da vítima. O xulgado tamén lle retirou o pasaporte e prohíbelle saír do país. En Lugo, varios policías reduciron o cliente dun bar que agredira un camareiro. Sucedeu nun establecemento da zona histórica, na Rúa da Cruz. O presunto agresor é un mozo que, segundo varias testemunhas, se puxo agresivo no local e acabou atacando un traballador. Este tivo que ser trasladado ao hospital.
O mozo tamén se enfrontou aos axentes que tiveron dificultades para chegar a reducilo. Finalmente foi arrestado como autor dun delito de desobediencia grave a axentes da autoridade. Un incendio calcina de madrugada unha casa de 2 andares no barrio coruñés de Visma. Os veciños aseguran que algo así xa se vía vir. De seguida lles contamos por qué, aquí, no Galicia Noticias. A Autoridade Portuaria de Vigo continúa coa limpeza da vertedura de aceite de palma que se rexistrou a semana pasada na ría. Segundo os últimos datos facilitados polo Porto, está confinado e retirado xa máis do 75% da vertedura, con 3 barreiras de seguridade que manteñen o peche totalmente hermético. Os traballos de limpeza e mantemento colaboran 2 guindastes que estiveron traballando de noite e de día para reducir o tempo da intervención. Tamén seguen os labores de limpeza na praia de Borna, en Moaña. O Porto agarda ter prácticamente rematada a limpeza ao longo do día de hoxe, pero a Policía Portuaria leva a cabo inspeccións diarias en toda a costa da ría para informar no caso de que se detecta algún resto de vertedura para proceder á súa recollida coa embarcación Pelícano. Recibiu a alta nas últimas horas o último brigadista ferido nos incendios registrados en Ourense o verán pasado, que permanecía hospitalizado. Levaba na unidade de queimados do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña dende o 12 de agosto pasado. Era o bombeiro forestal que saiu peor parado aquel día na loita sen cuartel contra o lume declarado en Oimbra, que durou preto de 3 semanas. Ten 18 anos e sufrira queimaduras de 3º grau no 40% do corpo. Tamén unha intoxicación por inhalación de fume. A súa evolución favorable fixo posible que hoxe estea de volta na casa cos seus. Imos agora ata Coruña, investiganse as causas do incendio que esta madrugada calcinou por completo unha vivenda de 2 plantas no barrio de Visma, un lume que puxo en alerta aos veciños, aínda que moitos aseguran que xa levaban tempo agardando que algo así puidera suceder. De madrugada, as lapas romperon o silencio na rúa Eirabella, no barrio coruñés de San Pedro de Visma. O incendio declarábase nesta vivenda abandonada e puxo en alerta aos veciños. Eu entereime porque veu o sobrinho meu, salía, eu estaba na cama, me tía, está ardiendo, está aí o bombeiro, se va, está na coña. Sí, la casa de enfrente. Os bombeiros lograron controlar o lume sen vítimas, pero pros que viven nas casas lindeiras, o susto foi importante. Moi cerca, aparte que había moito lume, que a casa de madeira, antigua, había moitas cousas dentro. Entonces, pois, estaba bastante peligrosa, pero bueno, moi ben, os bombeiros viñeron rápido, entonces, como viñeron varios coches, pois, apagaronos rápido. Pero din que hai xa tempo que veñen alertando, denuncian que a casa dende que está a baleira se converteu nun refuxio para ocupas e persoas con adiccións, e por iso para moitos o incendio era só cuestión de tempo. Yo sabía que algún día tenía que pasar algo en esta casa, porque es que aquí a veces hacían fuego aquí. Y ahora me estaba hablando una vecina, me dijo, María, ayer a la 1:45 se incendió la casa. Y yo, pues eso le metieron fuego, porque no había nadie. Y ya lleva cerrada tiempo, no es de ahora. Din que o sucedido hoxe foi só un aviso do que pode chegar a pasar no barrio se non se toman medidas a tempo. A investigación para aclarar as causas do sinistro xa está en marcha. Hola, que tal? Esta mañá apareceu o cadáver dun home aboiando preto da praia de Loira, en Marín. Foi localizado sobre as 12 do mediodía por 2 embarcacións que estaban nese momento faenando. Trasladaron o corpo ao porto de Aguete os propios mariñeiros, que foron acompañados pola patrulleira Río Luna da Garda Civil. No porto agardan agora a chegada do xuiz para proceder ao levantamento do cadáver. A científica da Policía Nacional está tamén no lugar para tomar pegadas e tentar identificalo, xa que de momento non saben a súa identidade. O único que transcendeu é que tiña postos uns escarpíns nos pés, pero non había ningunha embarcación nas inmediacións, polo que non teñen datos sobre as causas do afogamento. Xa en terra, esta fin de semana foi tráxica nas estradas galegas. Ata 5 accidentes producíronse nelas entre o sábado pola mañá e o domingo pola tarde, co resultado de 2 persoas falecidas e outras 8 feridas de diversa gravidade. O último deses accidentes producíase na tarde de onte en Noia. Unha muller de avanzada idade subía un coche cando outro vehículo a levaba por diante.
A muller falecía no acto a pesar da rápida chegada e das actuacións dos equipos sanitarios desplazados ao lugar. Onte tamén, pero de madrugada, na noite do sábado, un home morría nun accidente na estrada Luz 602 que vai de Lugo a Portomarín. Foi o seu paso pola parroquia de San Xoán do Campo, no municipio de Lugo. O fatal accidente produciuse ao saír da vía pola marxe dereita e envorcar o coche que conducía. O sábado xa se producían 3 accidentes máis onde por sorte non houbo que lamentar vítimas mortais, pero si ata 8 feridos de diversa consideración. Pola tarde nun deles un técnico sanitario quedou ferido de gravidade na autovía das Rías Baixas. Foi atropelado cando estaba sinalizando outro accidente ao que acudiran para auxiliar as vítimas. Un choque con 3 coches implicados no que non houbo feridos. Descoñécese polo momento as circunstancias concretas do atropelo que tivo lugar pasadas as 7:30 da tarde xa de noite á altura do enlace entre a autovía das Rías Baixas e a AG53. O segundo accidente tivo lugar aproximadamente a mesma hora pero en Xoán e Carballo. Os 6 ocupantes dos 2 coches implicados recupéranse dos danos sufridos como consecuencia dun brutal choque frontal na AC 418 que enlaza a capital bergantiñá con Malpica. Os 2 coches chocaron á altura do cruzamento de Xoane. Houbo un amplo dispositivo de medios e se produciron retencións. Os bombeiros, o GES de Ponteceso, 5 ambulancias do 061, a Garda Civil de Tráfico, a Policía Local e Protección Civil actuaron no lugar. Os vehículos implicados quedaron totalmente esnaquizados. Os bombeiros tiveron que liberar 5 persoas das 6 que viaxaban neles. Todos resultaron feridos, 2 deles de gravidade que permanecen ingresados. Pola mañá, noutro aparatoso accidente de tráfico en Redondela, outras 2 persoas quedaron feridas ao chocar 2 vehículos na Nacional 555 á altura da parroquia de Santo Estevo de Negros. E hoxe continuaron os problemas nas estradas con varios accidentes a primeira hora da mañá nos accesos a Santiago de Compostela, uns sinistros que provocaron retencións de tráfico importantes, aínda que por sorte non houbo que lamentar feridos. O máis espectacular foi un incidente en que se viu implicado un vehículo que ardeu por avaría na ligazón da autoestrada do Atlántico, a AP9, coa autovía na zona da Rocha, pero é que antes ata 3 accidentes máis producíanse na AP9 e na AG56. O primeiro no quilómetro 75 da autoestrada, ás 7:20, consistente nunha saída de vía. Os outros 2, pouco despois, se foron alcances entre vehículos na autovía e na AP9. Este luns comezaron os traballos de asfaltado da travesía do Milladoiro no concello de Ames, que leva meses en obras. A pavimentación obriga a facer cortes de tráfico que poderían provocar retencións importantes. Nuria, contanos. Sí, toca ter paciencia, por tanto, se teñen que circular pola travesía do Milladoiro por esta Nacional 550. Esta mañá tiña lugar o primeiro dos cortes desta travesía, xusto neste punto que ven as miñas costas. Polo momento non se están producindo retencións importantes nin problemas de consideración máis alá de algún despiste motivado pola falta de información, e é que por esta travesía do Milladoiro só van poder seguir circulando pola travesía principal os buses, os residentes e tamén algún transporte de mercadorías para dar suministro aos locais das zonas. Todo o resto de condutores van ter que desviarse polos itinerarios alternativos que están indicados. Este é o primeiro dos cortes que se van producir durante estes primeiros 15 días do mes de novembro, cortes motivados polos traballos de asfaltado, de pavimentación nesta travesía de Milladoiro. Son os últimos compases dunhas obras que comezaron hai uns 14 meses, obras de humanización e mellora que pasa de 4 carrís nesta vía principal do Milladoiro a tan só 2 obras que, como decimos, comezaron hai 14 meses e que se cumpren os prazos previstos deberían estar concluídas antes de que finalice este 2025. Hai que ter paciencia e punto, as obras hai que facelas. Bueno, esperemos que sea para ben. Dame problemas a min, porque eu veño por unha calle, teño que o garaje aquí nunha calle, a que cortan, e non especificaron por onde tiñamos que salir, porque o sentido único é para aquí, para General, non dixeron nin nada. Isto é un sin vivir, é unha desorganización, non hai unha acera decente para a xente maior, empezan por un lado, cortan todo, entonces ahora mesmo xa que acaben dunha vez. En Lugo hai preocupación entre os empresarios pola vaga de roubos nas furgonetas de traballo. Hai 18 casos denunciados, pero os asaltos superan a vintena. A policía confirmaba esta mañá a detención de 2 persoas, pero a investigación continúa aberta. Os ladróns buscan cousas de valor, mas tamén levan a ferramenta e causan estragos
numerosos nos vehículos. Actúan a plena luz do día e en poucos minutos nalgunhas empresas asaltáronlles a frota completa. Pois andamos traballando, aparcamos un momentiño para ir facer unha visita, en cuestión de 10-15 minutos, cando volvemos, pois xa tiñamos unha ventanilla da furgoneta rota, colleronos uns cartos nunha carteira, uns 50 euros, un paquete de tabaco e unhas monedas. Non levaron nin a carteira, nin as chaves, nin nos abriron a parte traseira para a ferramenta. Hai 18 casos denunciados, pero os roubos son máis. Son este taller xa arranxaron os vidros de 23 vehículos. 19 son o mesmo modelo. Repítese o modo de actuar. Entran polo cristal pequeno do copiloto. Vamos a ver, esas furgonetas rompenlles o fijo dianteiro dereito, sabes, o cristaliño pequeno de adiante, meten a mao, abren a porta e acceden moi rápido, sabes, ten o cierre moi cerca, entran moi rápido. Despois, se dan o botón, abre a caixa de atrás, sabes? Eu creo que é por eso, porque son todas mesma marca, mesmo modelo. Ante a avalancha de reparacións que lles chegan, tiveron que facer máis acopio de vidros para que os afectados, a maioría autónomos, non teñan que interromper o seu traballo e poidan atender os seus clientes. A xente ten medo, realmente, porque moitos que veñen, o viernes en concreto cambiamos unha luna dunha empresa e estaban aquí os compañeiros e chamou o compañeiro deles, que lle acababan de romper un cristal. Desa empresa queda unha furgoneta sin romper. Sabes, quero dicir, yo chico xa estaba donde agardo, donde vou meter, donde vou... Os afectados senten rabia e indefensión porque, aínda que toman precaucións, non lles serve de nada. Dos chicos roubaronlle 2 taladros destes Milwaukee e, ao final, igual, se lle foi 2.000 e pico euros. Home, claro, máis cuidado tens que ter, pero como andas traballando, te rouban ao mediodía, a media tarde, a media mañá, as furgonetas están na calle, non podes quedar a pé delas. Nas últimas horas detiveron 2 persoas por estes feitos e están pendentes de pasar a disposición xudicial. A convivencia en Cabral, en Vigo, converteuse nun pesadelo para unha dúcia de familias desta parroquia. Relatan episodios de insalubridade, de violencia, de roubos, ruídos ou enganches ilegais á rede eléctrica que protagonizan as persoas que ocupan unha casa da zona dende hai tempo. Os veciños din que a situación é insostible e que están sentíndose impotentes. Presentaron denuncia, pero segundo aseguran a solución non dá chegado. Os veciños da zona de Fontiñas, en Cabral, non poden máis. Pelesas todas as noites, rayazos nos coches, os retrovisores, basura, ratas tamén, e despois trafego de moitísimos coches durante a madrugada que entran e saen. Ruidos a cualquier hora de la noche, gritos, peleas, destrozos a los vecinos en sus coches, en las casas también, han enganchado la electricidad, se lavan en un lavadero que hay en la calle. Pois apareceron simplemente varios coches con as rodas rajadas, aparte a coche de navaja, vicio puro, como outro que ten outra diversión, pois así, levantáronse, picaron as rodas e quedaron máis tranquilos que... Son os episodios cos que conviven a diario dende que un grupo de persoas en setembro de 2024 ocuparon unha vivenda na zona. En esa casa la han ocupado unos delincuentes reconocidos por la policía, se dedican al tráfico de drogas. Aquí vienen un montón de gente a cualquier hora a comprar drogas, nos tienen intimidados a los vecinos, hacen destrozos, robos, con total impunidad. Séntense inseguros e teñen medo, denunciaron a situación, pero polo de agora nada mudou. Nosotros, por ejemplo, tenemos 2 hijos que no podemos dejar ir solos, porque aunque tienen edad ya, porque tenemos miedo. Un poquinho a sensación de sentirte inseguro, acudimos directamente a moitos servizos con eles, sempre se declaran insolventes e ao final están máis protegidos legalmente que a nós. La policía dice que no puede hacer nada hasta que haya una decisión judicial, pero desde luego no podemos seguir viviendo así. É posible vivir así, porque nós temos que levantarnos para ir a traballar, eles non, pero nós sí, non? Os afectados agardan que se tomen medidas, temen que de non ser así se produzan incidentes máis graves. E os veciños da rúa Valle Inclán de Ourense denuncian os problemas que lles ocasiona a reapertura dunha discoteca na zona. Aseguran que os ruídos, a vibración da música e a presenza de xente na rúa ata altas horas da madrugada fan imposible o seu descanso.
Din a máis sentirse abandonados polo Concello e por iso decidiron denunciar o acontecido nos xulgados e mesmo solicitar o seu peche cautelar. Apenas pasaron 10 días dende a súa reapertura e os veciños din que xa non poden máis. Insoportable. 2:30, 5:30, 6:30. No, es que no se durmió. Y mira que trabajo en el 13, pero parece que tuviera la discoteca ahí. Parece que la cola llegaba hasta la mitad de la calle ya. Os veciños insisten en que o Concello permitiu a reapertura da discoteca cunha licenza do ano 82 e que, polo tanto, non cumpre cos requisitos de accesibilidade e insonorización actuais. Temen, ademais, que o feito de estar nun sótano poida provocar mesmo algún accidente en caso de emerxencia. Nuestro abogado solicitó unas medidas cautelares que de momento no han sido respondidas. Lo que le pedíamos es que cerrase la discoteca de manera inminente y que luego pues estudiase todos los expedientes que desde nuestro punto de vista demuestran que la discoteca se ha abierto en unas condiciones que no debería haber sido abierta, que es un peligro, que es una molestia para los vecinos y un peligro para los ocupantes, para la gente que va ahí. Porque si pasa cualquier cosa, y Dios no lo quiera, pues podría haber una desgracia. Din que non entenden como se permitiu a súa reapertura despois de levar anos pechada. As noites, din, están a ser insoportables. Muchísimo ruido, toda la gente en la calle, estaba sucísimo, eso se puede ver en las imágenes, que estaba todo lleno de mierda y muchísimo ruido. Y luego que me parece muy peligroso. No hay salida de emergencias, todo en un sótano y me parece súper peligroso. La gente es lo que más escucha porque la gente muchísima no está dentro, está toda afuera. Quéixanse tamén da suciedade coa que se atopan ao saír das súas casas. Ayer a mañá baixei da casa e estaba isto feito un asco de vomiteras, horrible, horrible. Pero bueno, que vamos a fazer? Se o permiten e autorizan, que mande a lei. Din sentirse completamente abandonados polo Concello, por iso decidiron levar a reapertura da discoteca aos xulgados. Piden que se revisen os expedientes e se tomen medidas para revertir esta situación canto antes. Imos con esa nova redada policial nun conflitivo after do barrio coruñés de Matogrande. Desta volta os asientes levantaron 21 actas por posesión de drogas. Iria. Si os axentes da Policía Local da Coruña chegaban pasadas as 8 desta mañá ao after de Matogrande, que levaba semanas pechado, pero reabriu precisamente esta fin de semana. No interior aínda quedaba moita xente festexando e finalmente a actuación saldouse con 21 actas por posesión de drogas pro autoconsumo. Para os veciños a situación volveuse completamente insostible e piden unha solución definitiva para rematar coa conflictividade que, segundo din, provoca este after na zona. Cando os axentes chegaron, pasadas as 8 desta mañá, o local aínda estaba cheo de xente apurando a festa do Halloween. Tratábase dun control rutineiro, pero despregou un amplo dispositivo da policía local. Saldouse con 21 actas por posesión de droga pro autoconsumo, un número moi superior á 7 da anterior redada. Os veciños de Matogrande levan tempo denunciando os problemas de convivencia que xera este local de ocio nocturno na zona. Que problema nos xenera? A parte da insalubridade, os problemas que eles orixinan orinando e vomitando en calquer sitio da rúa, pois o problema é que non temos servizos de taxi durante o fin de semana, hasta ben entrada a mañán. Como son bastante conflitivos, os taxis xa non aparecen na rúa. O incidente máis grave produciuse o pasado febreiro cando uns clientes feriron con pedras 4 axentes que facían un control de horario no after. Pero máis aló deste feito puntual, a veciñanza di que os comportamentos incívicos se repiten cada fin de semana na contorna do local e piden unha solución definitiva. Nos pedimos o peche, pero non sei se o peche é posible. Eu creo que isto sin unha orden judicial non é posible. Supoño que a base de sancións, que é o que eles fan habitualmente, pois poderá acabar pechando, pero eu creo que este é un tema judicial. Creen que o problema vai a peor co tempo e agardan que alguén tome medidas para recuperar a boa convivencia no barrio de Matogrande. Unha probada de alcoholemia acaba cun positivo da condutora, pero o que é máis grave, co copiloto detido por intentar agredir os axentes que lle deron o alto e gravalos co móvil. Todo un espectáculo co que pretendía evitar que lle fixeran a proba a parella. Aconteceu en Pontevedra. Delatounos a maneira de conducir con manobras en xeito que de por si cheiraban alcohol.
Un turismo que circulaba de xeito anómalo, incluso cas luces de emerxencia colocadas. Entón procederon a darlle alto e ao darlle alto xa se percataron de que a condutora tiña síntomas claros de conducir baixo os efectos do alcohol. O intentaron sometela a proba de alcoholemia e no momento que lle deron a boquilla. O que non esperaban era a reacción do compañeiro do copiloto. Arrancoulle a boquilla das mans á condutora e empezou a obstaculizar. Empezou a insultar aos axentes, incluso a amenazalos. Ao salir do vehículo tratou de acometer a un dos axentes nun par de ocasións. Xa non houbo quen o parara. O home, un veciño de Valga duns 27 anos, baixou do coche fora de sí. Tan fora de sí que unha vez conseguiron reducilo, golpeouse a sí mesmo contra o asfalto. A violencia do individuo era tal que foi precisa asistencia sanitaria para apacigualo. Entre os nosos policías, o personal de seguridade, médicos e sanitarios, nun momento dado hasta 8 personas sujetando para que pudesen tratalo, porque non había maneira. Detrás, un cóctel explosivo. Cando hai un policonsumo de sustancias, interfiren unhas nas outras, provocan situacións así deste tipo, agresivas, de moitísima excitación e violentas. Tuvemos unha persona que estuvo por toda a ciudad, semidesnudo, completamente ebrio. Xusto o contrario da actitude da muller. A actitude da condutora foi pasiva, neste caso a tasa foi de 0,80 e algo. Unha cantidade de alcohol exagerada pero non excepcional. Un conductor dou un 31, unha taxa en sangue 5 veces superior ao permitido por lei, como para non ter sempre. O risco é altísimo, logo a sintomatoloxía, ao vir acompañada de unha deambulación completamente anormal, que non eres capaz de manterte firme. O home quedou en liberdade pero investigado por un delito de atentado, un grado de tentativa e outro de resistencia á autoridade, que xuntos suman penas polas que podería ingresar no cárcere. Eran un dos principais atractivos do patrimonio etnográfico de Vimianzo, pero agora están estragadas. Falamos das albarizas de Cova de Ladróns, no Monte Faro. O guía que habitualmente fai as rutas nesta zona atopou estas construcións dedicadas á protección das colmeas medio desfeitas. Supostamente foron esmagadas por algún tipo de maquinaria pesada. Vémolo nuns minutos aquí no Galicia Noticias. Unha explotación de Boal en Asturias dá unha recompensa a quen atope unha das súas vacas. O animal, este que ven na foto e que leva por nome Leti, desapareceu da granxa hai 2 semanas. A súa propietaria di que ya roubaron e sospeita que a puideron vender e que podría estar na provincia de Lugo. A vaca, que é de raza rubia, ten no lado dereito unha marca que identifica a explotación. Levaba choca e os cortais das orellas. Os propietarios agradecen calquera información sobre o seu paradoiro. Unha nova borrasca vai chegar a Galicia nas próximas horas, pero polo de agora estamos a gozar dun luns solleiro en moitas zonas de Galicia, en localidades costeiras. Mesmo hai quen se anima a comezar a semana desfrutando da praia, Xoel. Sí, non é para menos, con estes ceos prácticamente despexados e temperaturas frescas, pero tamén agradables, por exemplo, aquí neste areal de Samil. Aquí en Vigo para esta xornada agárdanse que as temperaturas máximas non vayan superar os 19 graus, con mínimas que andarán alrededor dos 12, polo que, ademais da manga curta, moitos dos que veñen hoxe ata aquí o fan tamén con unha peza de abrigo. Facer algo de deporte ou dar un paseo por esta praia de Samil nun día que ademais non é lectivo na nosa comunidade son algunhas das propostas polas que optaron os que hoxe se achegaron ata aquí. Situación semellante tamén noutros puntos da nosa comunidade, a Coruña, Pontevedra ou Ourense poderían chegar hoxe aos 19 grados, cunha situación distinta na cidade, por exemplo, de Lugo, onde as máximas non van pasar dos 16 con mínimas de alrededor de 7 graus. O dito, aproveiten a xornada de hoxe porque esta imaxe de Samil mañá vai ser ben distinta. En Vimianzo aparece estragada unha das albarizas do Montefaro. Di o propietario que os danos os provocou accidentalmente a maquinaria que meteu para sacar madeira da parcela. O caso é que caeu parte da albariza e agora hai xa peticións para que se cataloguen estas construcións dedicadas á protección das colmeas. Isto estaba todo de pé, e foron eles que o estropearon todo, de aquí, de aí, alá. Manolo é o guía da ruta turística das albarizas de Vimianzo. Axudou a descubrilas baixo mato hai uns anos e ben revisalas de tanto en tanto. Na última visita a esta de Cova de Ladróns, topou coa desfeita. Pedristas viñaron, cortaron, pisaron pola parte de atrás, co trotor, estropearon a albariza pola parte de dentro, de atrás, que non se ve, sei no eu, a máis pola parte de diante isto que se ve a simple vista.
Amos as fotos de antes, a albariza xa tiña algunha parte caída, pero hai novos danos. Confirma o propietario, as máquinas que entraron cortar esa calamadeira pisaron a albariza e caeron as laxas en varios ocos. Isto estaba de pé como alá. Era con empujar, caíron pe aquí. Nin que foi un accidente que teñen previsto reparala, con máis de 70 metros e unha das albarizas máis importantes da zona. Isto vai ao longo de todo o rato. Este é a que máis lle custa a xente. Terá uns 70 metros de largo. Estou por seguro que continúa, pero está, non se ve que está aí cosando, con centos de anos, e o terreno tapou todo. Esta foi unha zona apícola importante, xa son na ruta que fai Manolo visitan 17 albarizas no Monte Faro. Pero hoxe o monte dá sobre todo madeira e enerxía eólica, así que é frecuente o tránsito de maquinaria pesada. Por iso Manolo anda temeroso de que danen este patrimonio e xa avisara para protexer outras albarizas nesta contorna. Un é aquí e aí no cruce. Tamén cortaron unha cota e tamén houveron de estropear. Estas non están protegidas, que debían de estar. Antes de acordar cando, como lle pasou cos dolmos, acordáronse de registralo cando parte deles desapareceron e outros defeitos. E está de pasar igual. A Asociación de Defensa do Patrimonio, a Patrigal, vai solicitar a catalogación e protección destas albarizas centenarias e anuncian que presentarán denuncia formal por estes danos. Na parroquia máis perigosa unha curva e os primeiros accidentes non tardaron en chegar. Piden que se amañe porque a obra aínda non foi recepcionada formalmente. Gañaron unha beirarrúa, pero perderon en seguridade. Xa o viñan dicindo cando... Formalmente. Gañaron unha beirarrúa, pero perderon en seguridade. Xa o viñan dicindo cando se executaban as obras, pero ninguén lles fixo caso. Esa antes era unha curva que hai bastante peligrosa, para como sigue tanto peor que antes. O trazado da curva é tal que obriga a invadir o carril contrario. Para cruzar como para subir hai que invadir un carril, de que marcaron hai que invadir sempre o carril contrario. Mira, veñen pisando a línea continua, pintaron unha línea polo medio e veñen pisando. E ali non se cruzou un coche con outro. As primeiras rabuñaduras en vehículos e accidentes non tardaron en producirse. José María foi unha das primeiras vítimas. Yo iba en la dirección de bajada y vino un coche a más velocidad de la que podía, invadió el carril contrario y hubo el choque. El morro del coche en la parte izquierda quedó deshecho. En cartos iso foi, lembra usted? Bueno, non sei porque pagou o seguro, pero debieron de ser sobre 3.000 euros aproximadamente. A obra que acometeu a Audasa aínda non está formalmente recepcionada, polo que os veciños pensan que aínda ten solución e que é moi doada. Es muy fácil, es muy sencillo, porque la curva aquella está mal planteada porque lo que es en la curva, esta acera tiene más ancho de lo que está marcada en esta trayectoria. Reducir a beirarrúa, non? Reducir la acera. Agardan que o Concello de Redondela, Audasa e o Ministerio de Fomento arranxen o problema axiña e non desbotan movilizacións. De feito, xa estiveron concentrados nunha visita do exministro Ábalos a Compostela. En Lugo, a Policía Local acordou parte dunha beirarrúa polo risco de caída de cascallos. Sucedeu na rúa Castelao, ao pé da rolda da Muralla, onde o estado de abandono de varios edificios deshabitados está a suscitar as queixas da veciñanza. O desprendemento de cascallos da galería dun edificio da rúa Castelao, en Lugo, obrigou a precintar parte da beirarrúa. A veciñanza sinala que non se trata dun feito illado, posto que noutros inmobles deshabitados da mesma vía xa se registraron outros incidentes similares nos últimos meses. Están os edificios nas condicións nas que están, deshabitados totalmente, en ruínas, non a diario, pero prácticamente cascallos na acera, na rúa. O peor é que calquer día vai haber unha desgracia. Está a cosa complicada para pasar, ¿no? La gente mayor tiene que, que cruzar de acera, o si no, se tiene que arriesgar incluso a pisar la calzada, y es una calle de bastante tráfico. Boa parte dos edificios en cuestión están afectados polo Plan Especial de Protección, Rehabilitación e Reforma Interior do recinto amurallado.
ante o risco de que se produza un accidente debido ao estado ruinoso en que se encontran, os residentes e os comerciantes instan as administracións públicas a que tomen medidas para acabar co problema. Se os propietarios non arranxan, pois terá que o ayuntamiento meter mao, non sei, facerse cas propiedades e restaurar. Os propietarios, pois, como non poden tocarlle, nin poden tiralos, nin poden facer nada máis que reformas manter a fachada, pois teñenos así abandonados. Se isto añadimos que todos os negocios foron cerrando, de todos os que hai aquí, pois é unha calle que está a 200 metros do centro de Lugo e que quizás sea máis deteriorada de todo o casco, de toda a cidade de Lugo. Entonces eso, o que había que pedirlle responsabilidades son os organismos competentes, sea Concello, sea Diputación, sea Xunta de Galicia, sea Goberno Central. A Rúa Castelao une o centro da cidade coa futura estación intermodal, coa que veciños e comerciantes agardan que a zona adquira un novo pulo. Ata aquí o tempo do Galicia Noticias por hoxe. Chegan xa os compañeiros do Telexornal. Moitas grazas pola súa atención e que pasen unha moi boa tarde.